O alcalde Xosé Ramón Romero e o edil de obras Luís Ruiz achegáronse a todo o lugar de Moimenta na parroquia de Macenda para supervisar a marcha das obras que se están a executar actualmente no lugar e que teñen como principal finalidade o acondicionamento dun vial que dá acceso a varias vivendas. As actuacións por un importe duns 91.000 euros están financiadas en parte pola Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, Agader. Unha obra de 91.000 euros, parte está financiada polo Agader, por a Axencia de Desenvolvemento Galego de Medio Rural, e, bueno, unha obra necesaria porque vai dar tamén accesibilidade para vehículos pesados e tamén para servicios de emerxencia, pois a aldea, non sabemos que este tipo de aldeas teñen algunha configuración de camiños moi estreitos, este vai ter xa un vial de 6 metros e, bueno, poden acceder ese tipo de vehículos na zona e, bueno, e os servicios tan fundamentales como é no medio rural. Se queremos apostar porque a xente viva no medio rural, pois hai que dar este tipo de servicios. Pero ademais do acondicionamento do camiño, coa mellora da rede de recollida de pluviais para evitar as escorreduras, a actuación leva aparellada tamén a instalación dun tramo da rede de saneamento para posibles futuras conexións. E vais aproveitar tamén como mellora de obra para colocar un pequeno tramo de saneamento, xa pensando que no futuro pois poda haber unha necesidade que as vivendas que quedan na parte máis alta da aldea se teñan que conectar aí, e iso tamén vai quedar xa colocado en previsión desa necesidade. E, bueno, esperemos que as obras continúen ao ritmo que están agora e que os veciños poidan disfrutar do novo arranxo do vial o máis rápido posible. Con fondos propios, o Concello tamén actuou en outros puntos do núcleo de Macenda, con pequenas actuacións que buscaban a mellora da accesibilidade, coa dotación de novos tramos de beirarrúas.